Como cada ano, Vilanova celebra a Semana de Ramón del Valle Inclán para homenaxear o seu escritor máis ilustre. Unha homenaxe que inclúe iniciativas como a lectura pública. Deste xeito, unha representación de nenos e nenas de todos os centros escolares da vila achéganse á Casa Museo de Valle Inclán para alternarse na lectura dunha das súas obras. Nesta ocasión, a escollida foi Cara de Plata. Entón, a nivel de quinto e sexto decidimos asistir por un pouco para facer unha lectura e ver o que unha lectura con diálogos e persoaxes que non están moi acostumados a facelas e parece unos boa idea. Danche unos papéis e tes que ler os seus historias e así e viñeron moitos cores, estuvo moi chulo. Pois a min gustoume moito porque, aparte de que me gusta moito ler, pois xa estou bastante acostumada a ler en público e gustoume moito a experiencia. Esta lectura permite manter o legado vivo de Valle Inclán e trasladarllo aos máis mozos. Pois que foi moi importante aquí en Galicia, as súas obras de teatro, as seus poesías, e que hai aquí unha calle que ten o nombre de un título dos seus libros, que é Luces de Bohemia, e logo está a súa casa, que estamos aquí. Eu sei que foi importante para polos seus poesías, pero non sei moito sobre el. Pois que foi aquí en Vilanova, en Galicia, moi importante por os seus contos e todo, e pois que é moi importante, o seu museo e todo é moi importante para aquí. Ademais, tamén permite mellorar a lectura dos escolares. Os nosos mestres de tanto a mestra de sexto como eu decidimos facelo de orixen voluntario, que quixera ler, pois era voluntaria totalmente, a lectura comprensiva, a atención, pois son dos piares fundamentais na educación, entonces eso foi o que por eso decidimos facela. Ao longo da mañá, os centros escolares foronse alternando para ler Cara de Plata. Ao rematar, o Concello realizou a ofrenda floral a Valle Inclán no Parque do Castro.